boas causas. E entón aqueles homes collían o ouro dos galeóns e os repartían entre tantos lugares e tantos países que os necesitaban. E cando estábamos aquí charlando os tres, se acercou Cunqueiro. Cunqueiro foi un grande escritor, dirixía o Faro de Vigo, e escribiu unhas novelas preciosas, cheas de imaginación. E Cunqueiro, máis Verne, máis Nemo, estivemos... Todos empezamos a falar, e o que me dixeron é que lle dixera a boa, que recordaba moi ben a súa boa, e que a boa lle dixera aos nenos e as nenas que Verne, Nemo, Cunqueiro e Laxeiro que vos queren moito. E que queren que se seades imaginativos, cheos de ganas de vivir, de disfrutar, de aprender, e sempre usando a imaginación, porque a imaginación é unha gran riqueza que temos todas as persoas. E a imaginación nos fai soñar, e a imaginación se exercita lendo. E ler é maravilloso. Ler 20.000 leguas de viaxe baixo a mar é unha maravilla. E ali atoparse con que en esa novela, que é a segunda novela máis leída na historia da humanidade, o Quixote primeiro, el se leu moito como é natural Shakespeare, pero iso é teatro, primeiro foi o Quixote e o segundo é 20.000 leguas de viaxe nos fondos dos océanos. Un xeito, sí. Que vos conte a boa, que moi interesante. Gracias, un placer. Moitas gracias. Mozos, hasta luego.